Ponte Vermaña e vía romana da Sanove. A vía da Sanove era unha calzada romana construída na época de Augusto, descrita no itinerario de Antonino. Unía as cidades de Brácara Augusta, actual Braga, e Astúrica Augusta, Astorga. No seu percorrido pasaba polas localidades de Ponte de Lima, Tude, Tui, Turocua, Pontevedra, Acuís e Lenes, Caldas de Reis. Iría Flavia de Lucus Augusti, Lugo. Ao seu paso pola vila de Caldas, o seu trazado correspóndese coa actual Rúa Real e, por tanto, co percorrido do camiño portugués a Compostela. Para superar os numerosos ríos que atravesa construíronse pontes como a do río Vermaña, afluente do Umio, con quen se xunta o seu paso por Caldas. Esta ponte está formada por 3 arcos de medio punto, con dobre pendente, e posúe 4 apartadoiros no peitoril, 3 rectangulares e un cuarto triangular sobre o que se levantou posteriormente un cruceiro. A maior parte dos arcos pertencen á época romana, incluso parte do firme, pero experimentou unha importante reforma no século XVI. Na Idade Media, a carón da ponte estaba a torre de Dona Urraca, mais foi derrumbada e parte das súas pedras reutilizadas na denominada Casa de Dona Urraca e na igrexa de Santo Tomás. Testemuñas da importancia desta vía de comunicación son máis de 100 miliarios conservados ao longo do seu trazado.